cambiar os elementos que están ahora mismo en este parque infantil, que están moi deteriorados. Ao final ten moito uso este parque infantil, sobre todo no verán, e sobre todo o estar pegado á beira do mar, a salitre fai mella nos elementos. A idea é cambiar os elementos por uns de madeira os xustos, algúns elementos teñen que ser de madeira forte porque como son, teñen que ser de madeira, e sobre todo, maioritariamente, vai ser de aluminio para que a acción do mar, a acción da salitre, non afecte no bo uso dos elementos de todos os, de todo o parque infantil. Vais a facer unha zona, sobre todo, máis pegada ao aparcamento, máis infantil, e na zona máis traseira, máis xa pegada cara ao principio da ponte, por chamar de algún xeito, onde estaba antes a palmeriña, vamos a facer a zona máis para adultos. A historia instalar uns rocódromos, despois un elemento bastante grande e bastante potente para o tema de, para xente xa, para os rapaces máis maiores,